Pero hoxe tócalle a Olalla, unha rapaza da mañá en Vila García. Ás 9 da noite vai presentar no Auditorio de Vila García o seu novo traballo. Bueno, primeiro, debuta no mundo da música. Bueno, mas é da nosa terra galega e hoxe debuta primicia mundial de Olalla Bouzas, que lle canta a poetas galegos contemporáneos, de acordo? Vamos a escoitala por primeira vez. Olalla Bouzas, mantenémolos informados porque o disco ainda non está a venda, pero sairá dentro.